e aquí teño o meu carón a Pablo Santiago. Que tal, moi boas? Bo día, Anxo, nada, bo día a todos os espectadores, os madrugadores, nada, como dis, imos pasalo ben nesta segunda edición da Twitter Galiza Cup. Comezamos repasando un pouco as aliñacións por parte de Twitter Compos, que polo menos tiveron a decencia de ordear os seus integrantes no 11. Permui na porta, liña defensiva para Abraham, Pablora, Eros e Rodri. No centro do campo, dobre pivote con Cristian e Pablo M. Seu anillo de enganche, ni cunha banda, outra para Sergi C. Arriba Nusce, e por parte de Twitter Lugo, de corrido, Quiroga, Javi López, Ruiz, Castro, Palopi, Brais, Mejuto, Alberto, Peque, Ángel, Jonathan. Suplentes, só 3. Ollo, Comuñas, Saúl Piñón e Yacer. Así que todo disposto, todo preparado, os equipos que posaron xa para os compañeros gráficos. A priori, e só pola pinta que estás vendo, sen ter nin idea de como xogan estes dous equipos, a quen ves favorito, Pablo? A ver, é verdade que quizáis Lugo trae o plantel máis curto de todo o torneo, pero eu vexos polo menos profesionais, fíxate na foto que acaban de facer e tal, pero bueno, o Compostela, o Twitter Compos, mellor dito, ten un plantel bastante longo, non sabería apostar. Como integrantes de Twitter Pontevedra, menos barrigas das que nos gustaría ver, como ficaboleiro, Antón Vieites, suplentazo para comezar neste partido de debut. Sabemos o colexiado? Cristian Rifón é o colexiado deste primeiro encontro, sorteo de campos, todo preparado neste Manuel Anxo Cortizo para o partido inaugural, segunda edición da Galiza Twitter Cup, tamén cun carácter benéfico, unha maravilla entrar por aquí e ver como a xente, como os propios participantes van deixando aí os seus alimentos non perecederos para o banco de alimentos. E aquí estamos preparados, vai comezar o partido, sacará Twitter Lugo á esquerda das súas pantallas, sei que está alguén acompañándonos, isto parece aquel Arenteiro que fora, Arenteiro Teruel, non? No Carballiño. Que se fixera viral o comentarista, pois a ver se hai algún madrugador que o deixe no chat de YouTube. Hai dous balóns no céspede, mal sinal para comezar. Vemos que, por certo, na bancada, ali a nosa dereita, Anxo, sí que temos algúns madrugadores, algúns valentes. Creo que é outro equipo, non? Debe ser Twitter Racing, igual que vemos aí a Twitter Pontevedra. Pode ser, pero como van de calle, pois, quen sabe. Xogar a Twitter Lugo, a subir ao colexiado e comeza o partido. Técnica Luis Enrique, primeiro balón para que presione ou que polo menos se ordena a presión Twitter Lugo, movendo Twitter Compos dende atrás. Claro, primeiras tomas de contactos, partidos curtos, 20 minutos, hai que lembralo xa dende o comezo. A xente, ollo, a primeira recuperación, pode ser falta, non a subía nada colexiado, primeiras protestas de Twitter Lugo, a presión alta. Bueno, declaración de intencións, Twitter Lugo, inda que sexa co freno de man un chisquiño posto, vai presionar arriba. Sí, pero é normal, eu creo, a estas horas da mañán. Vemos, por exemplo, que Twitter Lugo, polo de pronto, comeza o partido con unha defensa de 3 centrais, 2 carrileiros, polo 4-2-3-1 do Compostela, que xa viña anunciado aquí na folla que tiveron a ben de entregarnos. Xogando Brais co 10 ás costas, agora move a liña defensiva do Lugo, balón é para Castro, a dereita no lateral para Javi López, que decide subir o balón paseniñamente. Primeiro minuto de xogo desta segunda edición da Galiza Twitter Cup, arriba o balón de Brais, recibe de costas dorsal 11, Ángel, abre a banda esquerda. Polo de agora Twitter Compos perseguindo balón, perseguindo sombras, coas ideas máis claras, alo menos a priori para Twitter Lugo, movendo atrás de novo. Como ves a cousa? O que dicía cando estábamos a piques de comezar, vexo Twitter Lugo cunha serie de automatismos que para estes niveis están bastante ben, e momento, como dis, Twitter Compos só pode perseguir o balón. Ollo, porque me gusta o dedo, Lugo que bo balón filtrado pode chegar, a boa saída de Permui na porta, colleu o balón o porteiro de Twitter Compos, xoga Eros, integrante de Non Vale Furar, claro que sí, aí está a saída e nefasta, como se a fixera, vamos. Un Benxamín, recuperou Twitter Lugo, máis enteiro nestes primeiros minutos, que boa arrancada, que boa conducción, pon o balón o segundo, non vai chegar. Pero era boa idea, outra chegada para Twitter Lugo, polo de agora sen ocasións de perigo, pero sí, o que dicíamos, máis enteiro Twitter Lugo, xa xogou a edición do ano pasado, é evidente que hai unha certa bagaxe en relación con Twitter Compos, pero polo de agora custoulles madrugar. Sí, Twitter Compos aterrando non só no partido, senón tamén no torneo, como a dis, Sanxo,
Lugo sí que se lleve máis enteiro, non? Estamos vendo, pero bueno, tamén é verdade que son 20 minutos, Anxo, de partido. Como non materialices ocasións nos primeiros minutos, quizáis logo podes acabar pagando. Estamos vendo o cadro de xogadores máis longo que decías agora, e está Daniel Cao saudando agora aos comentaristas tamén de Non Vale Furar. Temos reemplazos no banco Twitter Compos, non descarto que tiña que botar man deles polo que estamos vendo nestes primeiros 3 minutos de xogo. No Manuel Anxo Cortizo, estades a tempo, se estades vendo o streaming na casa, estades a tempo de vir por aquí, traede aí un quiliño de lentejas, por exemplo, un kilo de pasta, algo para aí o banco de alimentos non perecederos. Xoga Twitter Compos, que quere o primeiro achegamento, pero non lle dura nada a bola. Pretende recuperar aí. Ollo ese... esas chan son complicadas, hai que ter cuidado con elas. Non sei como estará o campo de seco, logo probaremos, pero eu creo que esas segadas na Xunqueira en Pontevedra eu non as recomendaría. Son complicadas. E temos un problema porque na alineación de Twitter Compos que nos pasaron non coinciden para nada os números que están sendo titulares, pero bueno, nos narraremos para adiante, e se confundimos algún nome, pois non é culpa, non, esculpamos aos narradores. Non podíamos ter a festa en paz, non? Xa bastante fixeron. Hai un dorsal 8, por exemplo, que non está na alineación en ningures. Correcto, xoga aquí na banda esquerda, seguramente, non sei se Abraham, pode ser. Pode ser Abraham. Pregúntalle aí. Abraham! Non se xirou, así que non creo que sexa. Igual demasiado concentrado. Ollo que ataca Twitter Compos, o balón polo centro, aí houbo nada. Sí, asubía falta o colexiado. Primeira acción que pode ser perigosa no balón parado, na pelota parada para Twitter Compos. Protestaba aí Brais. Pitando contactiños polo de agora o colexiado. Pitando, debería pitar máis forte tamén, é verdad, porque sí, aquí non se escoitou. Dende aquí non escoitamos nada. Pedía incluso o cancerbeiro Permui do Compos, incluso amoestación. Que o único que temos claro, porque vai sacar o dorsal 7, non temos o nome na planilla de alineacións. Dorsal 7, o balón arriba, ollo que se pode complicar sen problemas para Quiroga, o cancerbeiro de Twitter Lugo. O ano pasado vimos un derbi dos Ancares, Twitter Lugo, Twitter Ponferradina, que foi espectacular, dos mellores partidos ao torneo polo que lembro o ano pasado, que tampouco que teña moitos recordos porque a cantina de Urdilde, dende aquí un saúdo, estaba moi ben. E recibe Brais, que sen dúbida estamos vendo, hai que apuntalo como scouters agora mesmo de Twitter Pontevedra. Brais, zurdiño, dorsal 10 as costas, ten moi boa pinta en Twitter Lugo. Sí, ese ten aí quizás un par de... Ollo, primeiro balón fora do campo no Manuel Anxo Cortizo e festexa a bancada. Permui. Eso é, damos ya a Permui ese hito. Dicíamos, Twitter Lugo ten dous xogadores moi interesantes no centro do campo. Dicías Alberto Sidorf, este dorsal número 10. Dicíamos, de un par de pezas Twitter Lugo bastante interesantes nese centro do campo, co que ademais está tentando dominar o compás, o ritmo do xogo. Menos dun cuarto de hora xa para que peche este partido de debut. Xa vemos por aí detrás quecendo a Twitter Celta. Lembramos que os partidos da primeira xornada estamos agora gozando deste Twitter Compos, Twitter Lugo ás 10:10, aínda que van con retraso, facendo un pouco honra o que temos todos os tuiteiros. Twitter Celta, Twitter Ourense, o partido que foi a final da primeira edición desta Galiza Twitter Cup. Ás 10:35 debutan estes dous servidores, Twitter Depor, Twitter Pontevedra, e ás 11 para pechar esa primeira xornada, Twitter Ponferradina, Twitter Racing de Ferrol. Ataca o Lugo, de novo o balón de Brais, o desmarque arriba, Eros que atoca e pretende despexar, pero outra vez boa presión do Lugo, que vai arriba, e claro, se lle complica a saída de balón a Twitter Compos, que perde o balón moi rápido, e de novo a bola para o Lugo, que, como decíamos, segue levando a iniciativa nestes primeiros 7 minutos. Son 20, xa queda menos dun cuarto de hora, Pablo. Sí, totalmente, Anxo. Lugo Compos está creando peligro únicamente con esas accións ailladas a balón parado. Aí vemos que o colexiado pois deixa xogar, cousa que non fixo nestas últimas accións, e ataca Compos agora. Balón para Nuste, era o 7, o que sacou a falta antes Manu César, histórico.
Tamén algo polémico coa policía, co Obradoiro, bueno, todos temos aquí a súa historia, tampouco é plan de desvelar antes de tempo. Despexa Twitter Compos, hai unha boa apertura a banda dereita e pode haber un contacto, o colexiado que decide subiar, estamos vendo un integrante de Twitter Pontevedra xa birra na man, xa quentando motores, alainismo, saca o balón Twitter Compos de atrás, quizáis un pouquiño máis enteiro agora, xa parece que quitaron as añeiras un pouco do corpo, xa desperezaron un chisquiño, xa están un pouco máis enteiros, ou polo menos melloraron as sensacións, que é importante, vai nos pasar a nós tamén, primeiros contactos co balón, acostumarte tamén ao terreno de xogo, que ten. Sí, importante, sobre todo nos primeiros minutos, asegurar quizás esos primeiros contactos co balón, como di Sancho, porque ninguén quere cometer erros, partidos moi curtos, como dicimos, os erros, os detalles van a pagar caros. Vaya falta sacou agora Abraham, deficiente pouco, sacará Twitter Compos dende o centro do campo, a liña divisoria dos dos terreos de xogo, saque de banda, 8 minutos 20 segundos, que gozamos polo de agora deste partido de debut entre Twitter Compos e Twitter Lugo, sen goles no marcador, xogando dorsal 8 ás costas, buscaba o balón filtrado, non atopou compañeiro, o balón que ten Quiroga, ser o porteiro do Lugo, chamarte Quiroga está ben tirada, non? Sí, a verdade é que sí, non podería haber un mellor candidato. Non me parece que vemos o primeiro, o dorsal número 14 do Lugo, que ti me dirás quen é, está pedindo o cambio, Javi López. Javi López, Dirixiuse, non pode máis. Eso é, dirixiuse que levamos 9 minutos de encontro e todavía non houve ninguna sustitución. Sorpresa, xogando Albertín e Brais no centro do campo do Lugo. Teñen que conectar estes dos peloteiros, iso será bo para os albivermellos. Outro balón filtrado que non vai chegar ás mans de Permui. Vai collendo cor este Monolanxe Cuartizo. Xa vemos aí a Twitter Ponce preparados. Por detrás hai un pouco de camaradeiría tamén entre Twitter Celta. Ollo agora a recuperación de Twitter Lugo, sen problemas, sen perigo. Finalmente, aínda que volve a recuperar de novo dorsal 6, que tamén me está gustando bastante. O seu nome é Mejuto. Hai varios Mejutos neste torneo, non todos son vos. Hai outros? En Twitter Celta creo que hai un Mejuto, ¿no? Ajá. Creo, non sei, a mellor estou me tirando unha E tripla. ven o ex colexiado tamén? Pasou algo cunha curmá de Mejuto ano pasado en Twitter Celta, senón que non lo deixen nos comentarios, que seguro que se lembran. Que, por certo, podemos ler algún comentario ou temos acceso a ese tipo de... No noso móvil. Sí, podo poñelo, Pode ser que haxa algún comentario por aí, estaría ben. Saque de banda, perfil esquerdo para Twitter Lugo, balón directamente á área como no Mundial, o llevou remate, que parada de Permui. Que parada de Permui, a primeira opción de perigo claro nas botas de Ángel para Twitter Lugo. O disparo coa súa perna zurda parou Permui, isto pode darlle as o Compos. Saindo dende atrás, recibe Manu César, toca de primeiras, boa descarga, apertura dereita, que ven, que boa xogada Twitter Compos, fiada, o balón a dereita, o centro á área, despexa co dorsal 11 Palopi, recibe Eros, balón de novo para Twitter Lugo. Está me gustando moito Mejuto, Brais, Albertín. No Lugo hai xente que move a bola, que move a fruta. Ese centro do campo, Anxo, ese centro do campo do Lugo pode ser chave non só neste partido, senón no torneo en xeral. Hai un 27 aquí que non ven na plantilla, pero bueno. Non, en Twitter Lugo. Hai que identificar... que pon aí? Patiño. Patiño pon, non? Patiño con NH. Sí, correcto. Sí, pero nos cambios tampouco viñan, só tiñan 3 suplentes e non hai ningún Patiño, pero bueno. Balón para Brais, pégalle coa perna mala, ese balón sae por saque de porta, 11 minutos 15 segundos deste partido inaugural da segunda edición da Galiza Twitter Cup. A ocasión máis clara nas botas de Ángel, parou Permui, que polo de agora é outro dos nomes para axendar. A ver, lemos un pouco os comentarios por aí. Lemos un pouco, Marcos Piedras estános a ver dende Braga, está canso de que os partidos coincidan co partido de pretemporada do Celta. Linda así está aquí, o sea que un saludo a Marcos. Se escucha. Ollo que ataca Twitter Compos, balón para o 4, tiro que lle pode caer o rexeite. Será que? Colexiado, dinos algo. Saque dende o curruncho para Twitter Compos. Comentan por aquí que escoita con eco. Roquelodi, un saludo a Roquelodi, gracias por esta aportación. Sí, señor. A ver agora, din por aquí. Sacará dende o curruncho Twitter Compos.
Perfil esquerdo, 3-4 pasiños na carreira. Será en curto ou en longo? En longo, deficiente pouco. Curto. A intención é o que conta, dixo Permui. Está claro. En longo, claro, en longo quizáis era a intención. Manu, unhas palabras. Organización. Bueno, grazas por vernos, que sexe un torneo increíble para todos. Quen vai gañar? Home, a ver, espero que Twitter dé, por ainda que non ten pinta. Debutamos nós contra Twitter Depor a partir das 11 menos 25 se non hai máis retrasos. Pedía falta agora Twitter Lugo. E o balón para o Compos. Ollo a bancada de animación, Anxo, protestando. Esta falta, fíxate que ao final... Pitona. Puido a presión. Cristian. Cagón. Oi. E vemos aí na bancada Cris, que tampouco teño na planilla, Palopi, xa hubo primeiros trocos aí en Twitter Lugo, movendo un pouco a árbore. Non debutou aínda Antón Vieites, nin Cabo, que son dous... Ah, sí que entrou Antón, co dorsal 11. Aí o test, defendendo a falta. E Cabo tamén, co 9. A falta de Twitter Lugo directa, Permui en dous tempos, sen problema, pero Permui ten cousiñas, non sei se xogou, pero ollo. Balón arriba, ollo a Cabo, exxogador do Cire Meride, mira, aí tes a primeira, loitando aí con Twitter Lugo, pedía falta, non sila nada colexiado, parecía falta, Sí, colexiado, por certo, que viña dende Silleda, non? Porque esta acción colleu uno moi lonxe. Con moita néboa, non? Con moita néboa, aí está. Ataca Twitter Lugo, o balón no costado esquerdo, prefire recuar atrás para ese dorsal 6, Mejuto. Mejuto levanta a cabeza, busca compañeiros, busca opcións, o pase filtrado, para ninguén. De novo balón para Permui. Quedan, querido Pablo, menos de 6 minutos para que finalice. Hai tempo engadido. Este primeiro encontro da segunda edición da Galiza Twitter Cup. Non sabemos, pero tampouco é que se perdera moito, por tanto, non creo que haxe moito tempo de engadido. Quero rescatar aquí un comentario de Marzasu que exemplifica a perfección estes primeiros 15 minutos, cando agora ataca Compos. Ollo, balón para Cabo xogando o centro, equivocouse, despexa Twitter Lugo, pode seguir co balón Twitter Compos. Balón aí para o 19, balón atrás, e acabará despexando Twitter Lugo. O dos números de Twitter Compos é algo que hai que facelo ver para os seguintes encontros, por ben dos narradores, para ter un pouco, porque claro, aquí son tuiteiros, a maioría son anónimos, por iso aproveitan o seu anonimato para facer as barbaridades que fan algúns. Xogando o dorsal 5 ás costas, arriba a dereita, volve despexar Twitter Lugo, e quedan 5 minutiños. Veremos se alguén é quen de rachar o marcador ou remata este primeiro encontro da segunda edición da Galiza Twitter Cup. Con resultado gafas. Quería rescatar este comentario de Marzasu, que di que veremos todo menos fútbol, exemplifica un pouco o que está sendo este partido e o que seguramente sexa o torneo. Balón en longo, ollo que pode non haber fora de xogo, ataca Twitter Lugo, quere marcar o primeiro gol da segunda edición da Galiza Twitter Cup, o disparo dende arriba, petou en Eros, e recolle Permui coas mans. Vai esmorecendo este primeiro encontro, máis trocos preparados na banda. Xa empeza un pouco a desesperada, non? Balóns longos. Vemos que os primeiros toques de Dani Cabo son perigosos, pode ser un home importante no torneo. Aí pouco corpo, pero interesante. O espazo sobre todo. Antón Vieites, primeiro balón prácticamente que toca para Dani Cabo. Balón a esquerda, subindo a bola, dorsal 19, tampouco temos na planilla, será saque de banda a favor de Twitter Lugo, di o colexiado. Protesta aí Twitter Compos, un saúdo a Protección Civil, sempre importante. E pide cambio Albertín, non pode máis. Ese centro do campo correu moito neste partido. Sí, porque estamos vendo que os partidos van racharse, Anxo, van racharse moito, entón, sobre todo os centrocampistas van sufrir moito. Conduce Mejuto, bo balón a dereita, dorsal 27, Patiño, coido que... Eros está inconmensurable na defensa, tremendo, Pedía falta agora Antón, non sai por liña de fondo, seguirá atacando Twitter Compos, balón para Cabo, Cabo tocando de primeiras, recupera de novo, pide falta, non asubía nada o colexiado, balón de novo para Twitter Compos, batalla, duelo, aí está, Liorta, claro que sí, pero dende o cariño sempre, o respecto. Quiroga, co balón nos pés, quedan 3 minutos, despexa arriba,
Antón Vieites tentaba controlar, non o consigue. Patiño pode prolongar. Na carreira semella que vai gañar Eros. Que berra Eros! Por se non quedaba claro, e despexa coa súa perna zurda. Ollo que pode haber unha perda importante. Xoga Twitter Lugo que lle pega. Balón fora. 0-0, 17,5, Pablo. Se nos acaba isto, tío. Isto eu creo que vai ser a tónica dos partidos, Sanxo. Son partidos moi curtos. O nivel, seguramente salvo algunha excepción. É lamentable. Aí podes dicilo, non pasa nada. Non. Non te cortes, é lamentable. Mais ben eu referíame á igualdade entre os equipos e seguramente haberá algunha excepción, non sei cal, tampouco vou dicir nombres que logo quedamos mal, pero a igualdade vai estar aí, os partidos vanse decidir por detalles. Unha moi boa parada de Permuy, se ese gol tivera entrado de Twitter Lugo, o partido mudaba completamente, son detalles. 18 minutos, ataca Twitter Compos pola banda dereita. Quere xogar atrás, quere canear, chega ben na cobertura na liña defensiva esa segunda liña. Toca Antón Vieites coa caneleira. Obrigatorias, por certo, as caneleiras, importante, unha mala patada pode arruinar o torneo. Ollo balón filtrado, non hai fora de xogo, sí. Fora de xogo, non parecía, pero asubiu fora de xogo. Tampouco temos o 14, pero boa ocasión agora para Twitter Compos. Anulada, non valía, por fora de xogo. Inda así, detivera o Cancerbeiro moi ben, moi seguro, pero a verdade é que nos tiñamos unha panorámica moi boa. Non parecía. Non valía, dixen, un saúdo dende aquí a Alex Gesto, claro que sí. Xogando Twitter Lugo, perfil esquerdo. Xoga Mejuto, e que pitou? Pitou final, pero si queda un minuto. El di que xa acabou. El leva o reloxo, que o marcador está mal e aí xa está. Cristian, espabila! Aquí na realización din que non rematou o partido nin de coña, que queda un minuto. Nada, vete por aí, berros, 0-0. Terá presa, a cantina creo que xa está aberta, o señor colexiado enteraríase diso. Non sei, hai desempate? Eu creo que non, que un punto xa está, non hai penaltis. Polo tanto, rematou este primeiro encontro, xestos de roubo, pero rematou este primeiro encontro, ocasión máis clara probablemente nas botas do dorsal 11 de Twitter Lugo de Ángel, parou Permuy, que lle podemos dar como se fose un mundial o trofeo en